Un grupo de turistas ingleses tiveron que ser ingresados no ULA con esgotamento extremo e doenzas do estómago pola excesiva ingestión de comida despois de acudir ás festas que se celebran neste mes de agosto en toda a nosa provincia. Declararon que viñeran buscando pasalo ben e non perder ningunha celebración. Así que comenzaron polo Festival de Pardiñas en Guitiriz. Correron a Festa do Bonito en Burela, empalmaron coa xira de Santa Cruz en Ribadeo e continuaron coa de San Lourenzo en Defoz e a Maruxaina en Cervo. Despois disto, desprazáronse ata a Sardiñada de Abadín. Aínda que o corpo xa les daba sinais de fatiga, non quixeron renunciar tampouco a Romaría do Naseiro, en Viveiro, a festa da rosca en Sober e o folión de carros de Chantada. Ao día seguinte, madrugaron para acudir á festa da Malla en Meira, seguir coa da tortilla en Barreiros e rematar en Mougán coa festa do Pemento. Aquí tiveron a mala sorte de pillar unha ración daqueles que pican de raio e derrubáronse sen remedio. A ambulancia trasladounos ao hospital onde se recuperan sen problema. Declararon, iso sí, que o ano que ven probarán con outro mes menos agitado. Outro ano máis, celebrouse na nosa cidade o Muiñeira Festa. Unha chea de persoas gozaron coas actuacións dos grupos tan coñecidos como Pepiño e as Muiñeiras de San Dominguiños, o dúo de baladas Menchulló e emocionado, o numeroso público asistente puxeron punto e final ao acto o grupo Os Tres Curmáns, que cantan porque lles peta. Os organizadores do evento sinalaron estar moi satisfeitos co resultado do mesmo, sinalando que, aínda que os comezos da festa foron duros, veredes, o recinto estivo cheo. Paríxes de teu fillo como fan no monte as festas, e hoxe que volto vencido para que o venza aquí te deites. E o voltar, que che dicir? Eu chorei o domingo á tarde, eu chorei o domingo á tarde, que veña Lourenzo, Chillarei como a roda do muiño, chillarei nas tuas augas de muller, chillarei un borrugo de camiño. Agora Lugo siga adiante, e o ano que ven, máis. Outro ano máis celebrouse a festa patronal do San Froilán, onde este ano o maior espectáculo da festa consistiu en ver os pulpos escalando polas costas do parque ata chegar ás casetas onde iban ser degustados. Os consumidores puideron darse conta deste xeito do que lles ia costar a consumición este ano. Un deles declarou antes de entrar en unha das casetas. daquela, o pulpo estaba máis barato, podías fartar dele. As festas despedíronse coa feira medieval onde xoglares, cetreiros e mostras de oficios tradicionais fixeron as delicias do público. Varias persoas que viñan de comer o pulpo nas casetas quixeron deixar ante os nosos micrófonos as seguintes reflexións. E aquí na feira podíades traer o pulpo e vendelo máis barato. E aquel que está a facer cestos non podería estar cocendo un pouco o pulpo e vender uns rabiños máis baratos? Si ata os pulpos lles costa a subida, imagina as nosas carteiras. Haberá que conformarse con media ración. Grazas aos doces que me deron os foglares, porque veña das casetas con fame. O pasado mes de novembro, o grupo Belaités Teatro estrenou no Centro Uxío Novoneira a obra titulada Hostal Genoveva, o televisor. A dito acontecemento acudiu tal cantidade de público que foi necesario colocar cadeiras ao fondo do salón. Ao finalizar a obra, a ovación prolongouse case 10 minutos. A xente eloxou amplamente a actuación do elenco de actores
así como a dirección. Ao día seguinte, os críticos mostraron a súa satisfacción co escenificado e escribiron que esperan con ansia a terceira parte da trilogía. Vemos a continuación algunhas das declaracións dos protagonistas, que, aínda que poidan parecer incomprensibles, non esquezamos que moitos deles xa foron protagonistas da Noite dos Toros. Le dou paso a toda esta banda de tolos de ida e volta. Fulano, fulano, fulano. Noite dos toros de ida e volta. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Y los sueños, sueños son. Les llevaba la misma caperuza, que hay que ser guapas. No me rezones, cállate y contéstame, ¿por qué lo hiciste? Tú me habías de llorar. 20 anos facendo a Noite dos Toros. Evento que se celebraba na nosa cidade o 11 do 11 ás 11 da noite. E iso pode explicar o seu comportamento. Adiante con o noso correspondente no Centro Uxío Novo Negra. Estamos aquí, en directo, unha vez rematada a estrea do Hostal Genoveva do televisor. Imos falar con algunhas protagonistas. Eu quero volver de vacacións. Ai, que pesado. Cando empecé era nova. E agora vou estou a punto de xubilarme. Nunca pensei rematar. Pero xa está. Ai, por fin, sen tempo non era. Que lástima. Non o podo crer. Collen a traizón e isto non remata máis. Acabouse, de veras. Vaya o demo coa obra. A mí non me volven a pillar nunha destas. Por fin vou a poder ir a depilarme. Varios veciños, preocupados por gobernar a vida dos demais, solicitaron unha patrulla da policía local ante as voces que se escoitaban un baixo da Rúa dos Gardas. Afortunadamente, resultaron ser berros de alegría ao estarse a celebrar a festa do Nadal, que todos os anos celebra Belaités Teatro, no local do grupo. Os axentes comprobaron que todo estaba en orde e pediron que se seguira actuando con tanta alegría e algarabía. O grupo ofreceulles unha bandexa de doces que aceptaron de moi bo grado, rexeitando así mesmo o cava que se lles ofrecía por estar de servizo. Ao remate da celebración, o grupo de teatro deixounos a seguinte mensaxe. Ágora cultural. Agora, Lugo, Belaites Teatro. escribo por Pepeta, Desexámosvos unhas boas festas. Cunha grande armonía. un Nadal equilibrado. Cunha lúcida expresión. Un próspero ano. Cargado de creatividade. Cunha calidade de vida xusta. E sen injustizas. Ausencia de discriminación. E violencia. E tamén. Como non? Feliz ano 2024. Quiero que saibas que aquí na mesa para ti teño un lugar. Por iso e moitas cousas máis, ven a casa polo nada. Por iso e moitas cousas máis, ven a casa polo nada. Por iso e moitas cousas máis. Polo Nadal ven ao teu fogán.
Por iso é moitas cousas máis. Por o Nadal ven a teu fogar. ¡Feliz Navidad! ¡Unha señora de Lugo!